Profesores, algunhas nais e pais e tamén unha parte do alumnado do IES Lama das Quendas de Chantada iniciaron esta mañá unha protesta ás portas do centro educativo. Teñen dúas queixas fundamentais e paralelas e piden que a Xunta lles dé a solución. Por un lado, desaparecen 3 materias optativas en distintos cursos ao non cumprir a ratio mínima de 5 alumnos que as demanden, limitando así as posibilidades educativas do centro. Por outra banda, a cafetería do Instituto permanece pechada por quedar deserto o concurso aberto no seu momento co prexuízo que trae sobre todo para as rapazas e rapazas da ESO que non poden saír mercar alimentos ou bebidas. Algúnas fontes sinalan que existían persoas interesadas en continuar coa xestión do servizo da cafetería, pero quedaron fora do proceso. Non hai cafetería, nestes momentos cambiou o sistema de concesión e quedou deserto, é dicir, presentáronse varias ofertas e como agora o sistema leva directamente á Consellería, quedou deserto. O problema da cafetería é que os rapaces da ESO non poden sair do recinto escolar, polo tanto, se lles olvida o bocadillo na casa, se encontran mal e queren unha manzanilla, non poden sair do recinto. Alguén ten que salir fora ou acompañalos para ir fora do recinto. Iso é un problema porque era un servicio que se quita e, bueno, hasta ahora levaba unha persona de Chantada e foi cambiando, pero sempre foron personas de Chantada que lle supoñían os ingresos para esa persoa. E outro dos problemas é que eliminaron diversas materias a principio de curso, que son importantes para os nosos fillos e as nosas fillas, para o futuro das nosas fillas e dos nosos fillos. Pois, por exemplo, eliminaron de primeiro de bacharelato grego, de segundo de bacharelato xeoloxía e de cuarto de ESO nos imparte economía e latín. Isto é moi importante porque significa que os nosos fillos e as nosas fillas van ter menos oportunidades de facer bachilleratos no IES Lama das Quendas. Se queremos algún bachillerato que non teñamos aquí, ímonos ter que desplazar fora xa con 16 anos ou 17. Entón, iso está significando, unha vez máis, que temos moitas menos oportunidades aquí. É dicir, habería que aplicar exencións para os institutos con pouca xente, porque senón é o pescadilla que se morda a cola. Somos poucos, non temos acceso aos servicios e cada vez seremos menos e teremos menos servicios. Representantes das nais e pais no Consello Escolar rexistraron xa unha reclamación por escrito ante a Consellería de Educación que aínda non foi contestada. Piden que se aplique a exención que permite a normativa para este tipo de centros, tendo en conta que ademais os profesores destas materias están no centro e non habería que ampliar horarios para impartir estas asignaturas. Nós o que pedimos simplemente é que se hai un profesor disponible no centro, vale, con destino definitivo, como estou eu, como estamos máis xente, un profesor con horas disponibles que nos deixen dar esas materias, nada máis. Si estamos no rural en Chantada, a ver, aquí hai pouco alumnado, xa o sabemos, en máis centros de Galicia, pois que, por favor, que ruralízate, pois que nos deixen dar a esos poucos alumnos que temos, que xa sabemos os de humanidades, vale, temos poucos alumnos, pois que, por favor, que os poucos que temos que non nos lo quiten. Eu sei que hai en determinados centros que sí que se deixa, en outros non. Non sei por qué, non sei cal é a razón. Os propios alumnos ven mermadas as súas posibilidades educativas no presente e, sobre todo, de cara ao futuro ao atoparse con que algunhas das materias escollidas non están nestas aulas finalmente. O caso de xeoloxía que desaparece dun dos cursos, non? Efectivamente, en segundo de bacharelato hai poucos alumnos matriculados e non nos deixan dar a asignatura. Sen embargo, hai profesores que poden dar a asignatura sen pasarse de horas. En vez de dar bioloxía e xeoloxía, ou xeoloxía neste caso, están facendo garda, que tampouco é moi necesario porque hai profesores suficientes para cubrir as gardas. Neste caso, que implica? Que podería implicar ou que prexuízo é para os alumnos que non teñan esa opción? Pois que non, a mellor, se queren cursar esa carreira na universidade, pois probablemente non poidan facelo, ou que os alumnos que están en primeiro se cadran o ano que ven non se matriculan en xeoloxía porque non teñen idea do que pasou noutros anos e ao final se cadra tamén poden eliminar a asignatura do currículo ou non volver a impartila neste centro. En realidade é unha maneira de pechar portas, non? De non deixar opcións aos rapaces do rural. Efectivamente, e elexir a mellor unha asignatura que non lles gusta ou que non lles vai valer para a carreira que van a estudar.
A materia de grego de primeiro de bachillerato que eu quería cursar, éramos un número que non acadaba o ratio necesario de alumnos, por a Xunta, non sei por que razón, non quiso impartila. Se queremos estudar unha carreira como latín e grego que van xuntas ou literatura hispánica ou galego ou esa lingua romance, non podemos, teríamos que buscar outras carreiras se non buscamos a opción de cambiar, de movernos totalmente a outra localidade ou a outra provincia ou que sexa. En mi caso, ya desde años anteriores tengo muy claro que siempre quise estudiar humanidades. Siempre supe que no iba a ir ni por ciencias ni por ciencias sociales, sino que yo quería ir por la rama de humanidades, porque yo quiero estudiar traducción e interpretación. Entonces ya yo investigué muchas cosas, también la profesora de latín nos explicó, y la de castellano muchas veces, que hay muchísimo vocabulario que se obtiene del griego que estamos perdiendo por no poder cursar esta asignatura. Y como dijo anteriormente Raúl, a nosotros lo que más nos choca es que en ese horario en el que Inés nos podría estar dando la clase de griego, ella está de guardia. Muchos profesores están incluso que les coincide la hora de guardia, entonces hay incluso centros en los que con menos alumnos, incluso con un alumno, se está dando griego. Entonces nosotros no entendemos cómo siendo 3, que podríamos llegar a ser 4, no se nos puede impartir esa asignatura, teniendo el profesor y teniendo las horas para darlo. Fue muy justo antes de empezar el curso, fue igual una semana antes de empezar, que nos dijo que no podíamos cursar griego.